entrei de aprendiz aquí no ano 64, pois non vivía aquí na comarca, vivía en Coruña, e resulta que aquí foi cando o boom cando empezou o boom aquí da Stan, e como era un estudiante, vamos a poñer regular, tirando a Frosiño, pois me dixeron os parentes, oye, mira que hai unha escola de aprendices aquí en Astana, hai moito traballo e tal, e me presentei, aprobei e me vim para aquí. E aquí estuve traballando desde aquel hasta que chegou a reconversión, claro. Foi unha experiencia pois moi bonita, foron 20 anos aquí, porque son traballos onde que estás traballando durante moitísimos anos ca mesma xente, non? O sea, ao final xa é máis que un traballo, o traballo, os amigos, o ambiente todo, non? Cando chegou a reconversión, que foi, como comentábamos antes, pois foi unha cousa brutal, porque pensábamos que isto que era para sempre, tiñamos interiorizado de que empezábamos a traballar aquí e aquí te jubilarías, non? E claro, bueno, pois non o demos asumido, pero claro, pasou o tempo, xa levábamos casi 3 anos no paro, no 80 terminaba a finales de ano, e no ano, en agosto do 87, pois, bueno, iban ofrecendo traballos así, a mí me ofreceron irme para unha empresa de Madrid, e eu, como non vin salida, pensaba que isto non iba a funcionar nunca máis, tomei a decisión e me fun para Madrid. Claro, o choque foi grandísimo, non? Tanto xa profesionalmente, aínda que era para unha boa empresa, os salarios eran, pois ben tamén, e o traballo, pois, incluso profesionalmente o meu, pois, era mellor que o que tiña aquí. Pero a costumbre, cada un é donde é. Ti falas ca xente, falas cos amigos, cando tens que falar con alguén, pois, son as túas costumbres, a túa forma de falar, de pensar, eso, pois, tardas moito en adaptarte. E claro, eu lle daba moitas voltas, levaba ali, pasou 1 ano, 2, 3, 4, eu penso que levaba 5 anos e seguía dándolle volta. Pero como fixen isto, como me vin, como tomei esta decisión, non? Hasta que un día cheguei a casa e dixen, isto se terminou. O sea, se terminou no sentido de que hai que superalo, foi un paso que se deu, eu me arrepentí moito de habelo dado. Se hubese reflexionado un pouco máis, se hubese podido darlle a volta, se hubese dado a volta, pero bueno, entonces xa unha vez que asumes que é así, e tiras para adiante. Pero a verdade que foi moi duro. Moi duro a nivel, porque non é o mismo que, por exemplo, eu me fun con 2 fillos, e tiña un fillo con 11 anos e unha filla con 10. Entón, estos, pois, empezan unha nova vida, e para eles é unha cosa temporal moi cortiña, un tempo, pero rapidamente se adapta, non? Pero ti non, eu me fun xa con 37 anos, son moitas vivencias as que deixas atrás, moito.